Pois seguimos adiante con Onda Cero Monforte neste Sintres. Saudamos o director do Colexio Público de Bóveda, porque ali puxeron en marcha unha iniciativa para axudar a que pasen do mellor xeito posible o confinamento, especialmente os nenos dise concello. Así que vamos ata ali. Escoítanos o director, como decíamos, Fran Bouso. Hola, moi bo día. Hola, bo día, Manola. Bon día a toda a xente que nos está escoitando a través de Onda Cero Monforte. Pois aquí estamos intentando coñecer unha nova proposta que vos poñedes en marcha para axudar a pasar o tempo de confinamento do mellor xeito posible, porque deso se trata, non? Pois sí, é certo que ao longo destes últimos días foron moitísimas as propostas que parten de diferentes organizacións e particulares para animar e axudar a pasar o tempo xa que estamos metidos na casa, non? Nós, o CEIP Rosalía de Castro de Bóveda, en colaboración co Concello de Bóveda, pois argallamos unha, non? Que se chama Cando pase todo isto, a que lugar de Bóveda queres ir, non? Consiste en que o alumnado, incluso tivemos tamén participación de xente vinculada con Bóveda, pero que está fora, noutros lugares, non acudo ao colexio, pero que teñen relación familiar co Concello da comarca de Lemos. Aquí consiste en mandar un debuxo sobre o lugar o que queren ir unha vez que remate o confinamento e que, sexa seguro poder circular por lugares públicos, e todos os debuxos que nos remitan serán publicados a través das redes sociais as que dispón o Concello de Bóveda, e ademais pensamos, para fomentar a participación, en entregar un agasallo. Que agasallo pode ser? Pois que mellor que unha planta dunha árbore, non? Unha mata, para que podan plantar, coidar, sentir que a vida continúa, que hai esperanza e que non tardaremos moito tempo en volver a unha situación de normalidade, sen ter que correr o risco de contagiarnos polo COVID-19. Bueno, esperemos que sí, que canto antes isto volta á normalidade, aínda que se nos fai longo o confinamento, pensando que vamos a ter 2 semanas máis, que agora a data seguinte, o 24 de abril, con posibilidades aínda de prórroga, así que mellor non pensalo e vivir o día a día, e participar en actividades como esta que nos propoñen no CEIP Rosalía de Castro, para os nenos, claro que sí, e ademais tendo en conta algo que eu penso que non se aproveita todo o que debera, como é a aula da natureza que tedes aí en Bóveda nos Trollos, non? Efectivamente, trátase de ter en conta todos os recursos que hai na contorna, e un dos recursos esenciais para poder levar a cabo esta iniciativa é precisamente o que ti comentas, Manola, o viveiro forestal dos Trollos, non? E máis, incluso a miña idea é aproveitar máis recursos da zona. O día que se poda facer a entrega destes agasallos e que podan plantar a súa árbore e demais, pois gustaríame, e o alcalde tamén está de acordo con isto, que sexa unha festa. Na festa non pode faltar a música. En Bóveda hai moitos músicos, algúns tan destacados, pois como a cantante Lorena Guerra ou os participantes do grupo de cantos de taberna e demais, non? Entón, pois, gustaríame que ese día poder convidar a algúns dos que acabo de citar e poñerlle un toque musical a este asunto, incluso, pois, entre todos, pois, cantar algunha canción, por exemplo, pois xuntos, non? Que tanto está a soar últimamente, ademais de outros temas que nos axudan a levar esta situación, como Resistiré e demais, non? Bueno, pois unha excursión ata o viveiro dos Trollos é o que lle agarda a todos aqueles que fagan eses traballos, aparte de outros agasallos, e que logo poderemos ver todos a través das redes sociais no propio colexio. Cando pase todo isto, a que lugar de Bóveda queres ir? Esa é a proposta. Ese é o que teñen que debuxar todos aqueles que queiran participar da mesma. Hai un prazo limitado para remitir todos estes traballos, Fran? Pois sí, a verdade é que dende o propio día en que se publicou a través da página web do colexio esta convocatoria, pois xa estamos recibindo traballos, e o prazo está aberto ata o 14 de abril.
todos os que deseen participar poden realizar a súa aportación e enviala a través de email, de correo electrónico ao propio enderezo do centro, que é ceip.rosalía.bóveda@edu.xunta.gal. Todos os traballos son remitidos aquí e unha vez que os temos preparados, pois son publicados, como se dicen antes, a través de diferentes canles propiedade do Concello de Bóveda. Dices, Fran, que xa vos remitiron algún debuxo, que son moi rápidos os nenos de Bóveda, non? Sí, dende o propio día da publicación. Isto publicouse pola mañá, pois cara a noite xa chegou o primeiro deles, e dende entón, pois xa foron chegando algún máis, non? E o plazo, pois eso, aínda temos tempo, toda a Semana Santa por diante, neste tempo no que precisamente non estamos realizando propostas académicas, aínda que seguimos traballando, non? Porque estamos implantando pois o sistema de videoconferencias, máis as actividades interactivas e tal. Entón agora estamos no proceso de axudar as familias na instalación das aplicacións e complementos necesarios nos seus equipos informáticos e dotando tamén de material a aquelas familias das que non dispoñen. Bueno, pois neste tempo pois tamén estamos facendo así algún encontro virtual a través de videoconferencia. De feito, agora mesmo hai un anaco entre as 11 e 12 e pico, pois tivemos unha sesión de encontro donde tamén traballamos, aproveitámoslo ben. As alumnas, a verdade é que son excelentes e non queren deixar pasar a oportunidade de continuar aprendendo. Tivemos unha sesión moi amena, moi divertida, pero tamén con unha carga formativa interesante, non? E iso que está desde vacacións, non? Porque as vacacións empezaron o venres, por seguir traballando igualmente. A verdade é que levamos desde prácticamente o luns seguinte a que se decretara o estado de alerta, traballando moitísimo, e podo te asegurar que máis de 10 e 12 horas diarias, incluídos sábados e domingos, para poñer en marcha todo este proceso de formación telemática, non? Vémonos na obriga de reinventarnos, de mudar os hábitos, e por lo tanto pois témonos que poñer o día, poñendo a funcionar as ferramentas, engrasándoas, sacándolle o máximo partido, non? E ao mesmo tempo pois intentando ser o máis creativos posibles. Eu non sei, por exemplo, pois neste encontro telemático que acabamos de celebrar agora, pois eu presenteime en pantalla cunha gorra de policía, non? E homenaxe a, pois neste caso, os corpos e forzas de seguridade do Estado, policías locais e autonómicas, carga civil, etcétera, que están prestando servicio, un servicio tan interesante e fundamental nestes días, non? Outro día, pois, aparecerei con un gorro de ciruxán ou con calquer outro elemento que recorde o persoal sanitario, ao que dende aquí quero agradecer unha vez máis pois a labor fundamental, vital, que están a realizar, e outro día, pois, de outros personaxes. Desta maneira, pois, tamén darlle un ambiente un tanto lúdico, porque dentro da adversidade non debemos esquecer o positivo, a ledicia, as ganas de vivir, as ganas de sair, aínda que temos que quedarnos na casa. É fundamental, levamos moito tempo metidos, xa nos está apetecendo sair, pero lembrade, non podemos sair, ou se non temos máis remedio, sair o menos posible. Sair solo o estritamente necesario, o resto quedarnos en casa, porque si todos cumprimos con esas exixencias, seguro que a pandemia vai a menos con máis rapidez. Está ben o de aproveitar as clases virtuais que tedes estes días para adaptarvos ás novas tecnoloxías, homenaxear tamén neses intres a esa xente que forma parte dos servizos esenciais e que están aí loitando tamén en primeira liña
contra este virus invisible que nos ten a todos aí confinados nas nosas casas, nos nosos domicilios. Fran Bouso é o director do CEIP Rosalía de Castro de Bóveda. Falamos dun colexio que ten cantos alumnos, canta comunidade educativa tedes aí? Pois neste momento temos 37 alumnos, non é un número moi elevado, é un centro dos que técnicamente se chaman incompletos, nos que as aulas son multinivel. Nós temos oficialmente 3 unidades, unha infantil e 2 de primaria. Ben, é certo que en funcionamento temos 4, deste xeito, pois o alumnado está agrupado, pois todo infantil xunto, primeiro e segundo nunha aula, terceiro, cuarto noutro grupo, e quinto e sexto conforman o terceiro deles, non? Bueno, pois é un concello rural, e polo tanto a poboación pois merma, e noutros tempos pois houbo moita máis poboación escolar no CEIP Rosalía de Castro de Bóveda. De feito, pois o recinto escolar conta con 2 edificios, non? Un para infantil e outro para primaria, pero agora a realidade é que temos que traballar con ela. É a que é común a moitos outros colexios e concellos desta zona sur de Lugo. 37 alumnos e cantos profesores? Pois a verdade é que temos un grupo ben nutrido de profesionais, tanto docentes como non docentes, para atender todas as necesidades que se presentan neste colexio, non? Somos en total, bueno, en función do día, non? Pero o día que máis somos 9 docentes, que o luns, un día en que ademais dos que estamos de xeito ordinario, pois tamén veñen traballar allí a orientadora, máis o profesor de religión, máis a de pedagogía terapéutica. Os martes somos un menos, somos 8, os mércores somos 7, os xoves e os venres somos 5, non? Eso en canto a personal docente, pero non nos debemos de esquecer da importante labor que realiza o persoal non docente, tanto en cociña como no servicio de coidadora, non? Por que tanto personal para un centro que ten tan poucos alumnos? Pois, como ben sabes, Manola, eu traballei e fui director durante 9 anos no CEIP de San Clodio, donde tiñamos tamén máis ou menos o mesmo número de alumnos, e éramos 4 ou 5 docentes, non? O que pasa é que aquí en Bóveda, pois, vémonos na obriga, pero tamén estamos moi contentos de facelo así, de atender a alumnado que ten necesidades educativas especiais, e son moitos, non? Bueno, son moitos, a ver, dentro dos 37 que hai varios casos, non? Entón, pois, isto require unha atención máis individualizada de xeito permanente, e iso exixe, polo tanto, dispoñer de maior número de persoal docente e non docente. Moi ben. Bueno, rematamos o trimestre agora destes pasos ás vacacións de Semana Santa, con exámenes, entregando notas. Como foron esas notas e como se levou eso de dar clases en tempos de confinamento aí nunha zona rural onde, bueno, foi igual que nunha zona urbana, un pouco que botastes de menos? Bueno, eu non podo facer a comparativa con zona urbana, pero así se podo decir que na zona rural nos intentamos organizarnos desde o minuto cero. Cando ainda non tiñamos noticia oficial, estábamos enterados a través dos medios de comunicación, que son fundamentais tamén, esenciais neste momento. Por eso quero darte as gracias, Manola, por estar ao pé do cañón aí todos os días. Pois desde o momento cero que fixemos foi celebrar un claustro, permítaseme chamar, de crise, donde establecemos as medidas a actuar dende o minuto cero. Entón, aquel día, que foi o xoves, bueno, o claustro celebrouse o venres, pois se deron indicacións e tomamos acordos para programar actividades para a semana seguinte. Entón, pois, de maneira presencial no centro, pois, indicouse ao alumnado que é o que deberían facer durante os primeiros días de confinamento. Despois diso, pois, xa empezamos a traballar os 4 ou 5 días a través da página web do colexio, que xa estaba aberta,
facendo propostas de actividades interactivas a través desta ferramenta tecnolóxica, non? E cando xa intuíamos que o confinamento iba a durar, o estado de alarma se iba a prolongar, e que, bueno, empezábamos a poñer en dúbida incluso, pois, que si se retomarían ou non as clases presenciais durante o presente curso 19-20, pois empezamos a preparar outras ferramentas, pode ser a plataforma web Cisco Meeting, que nos permite dar clases de maneira telemática a través de videoconferencia, podendo compartir pois pantalla, podendo utilizala como unha especie de pizarra, ademais de ter, lóxicamente, sonido e audio en directo de xeito bidireccional ou multidireccional, non? É un proceso moi laborioso porque o primeiro que hai que facer é saber de que medios dispoñen as familias no seu fogar ou no lugar no que estén confinados, estudiar as posibilidades de elixir a mellor plataforma posible, despois realizar as instalacións, hai que axudarlles. Entonces, pois, eu personalmente estou me encargando de contactar con todas as familias do centro, e a través de videoconferencia de WhatsApp les mostran unha pantalla do ordenador ou da tableta ou incluso do smartphone, e eu mandolles un enlace por correo electrónico. En algúns casos incluso tivemos que crear contas de correo electrónico porque non dispoñían delas, e dirixilos nos pasos de instalación destos programas necesarios para realizar esta acción, non? Podeche decir que, bueno, neste momento pois xa teño instalado a todo sexto, quinto, vou por cuarto, e que cada instalación leva un tempo mínimo de media hora. Teñeseme dado casos de estar máis de 4 horas realizando a instalación, non? Incluso, pois, unha vez que remata isto, pois, facemos unha clase mínima de 10-15 minutos para, bueno, que se familiaricen vexan o que pode ser, que se familiaricen co medio, non? Co novo medio no que traballamos. Bueno, que hai que botarlle imaginación e tamén un pouco de gañas e axudar a adaptarse aos novos tempos e sobre todo ás novas tecnoloxías, aquelas familias que habitualmente non as utilizan, ferramentas que están aí a noso dispor e que agora vamos a convertir cada vez máis nun apoio imprescindible, sobre todo nestes tempos, pero que a todo de agora pois non estaban utilizando. Evidentemente, pois eso, moitas das xentes, das familias coas que estes días están mantendo contactos os profesores do Colexio de Bóveda, pero tamén de outros centros educativos, para manter un pouco a liña educativa tamén e manter un pouco as clases. Esta semana toca descansar, aínda que haxa clases virtuais aí para irse adaptando a esas novas tecnoloxías, e logo a ver que pasa a partir da próxima semana. Pois, Fran Bouso, grazas por contarnos algo máis do día a día que tedes aí por mor deste confinamento e das novas propostas que tamén xurden aí dende ese Colexio Público de Bóveda. Grazas e a levalo ben. Pois moitas grazas a ti, Manola, por acordarte de nós. Permíteme unha última cousiña e mandar unha fortísima aperta a todos os colegas profesionais do ensino que sei que estos días se están esforzando de maneira case sobrehumana para que o noso servizo que prestamos de maneira ordinaria non se vexa mermado nestos tempos de confinamento. Unha aperta para todas e todos, ricos. Pois sumámonos a ese saúdo e vamos te despedir, Fran, cun conto, porque temos aí un teléfono a disposición de todos aqueles que queiran participar, mandarnos a súa mensaxe, a súa reflexión, o que queiran, o 689-228506, e temos de Teresa Grau cada día pois un conto para grandes e pequenos, un conto que sirve de reflexión. Así que, se che parece, vamos a despedir co conto que Teresa Grau nos deixa hoxe para facernos reflexionar tamén que estes días, diela, estamos nos dando conta de que en realidade necesitamos moito menos do que creíamos. O pescador e o xenio, ese é o título do conto que vos adicamos hoxe. Escoito con atención. Grazas, Fran, que vaya moi ben, un saúdo grande. Bo día.
Érase una vez un pescador que encontró en su red una extraña botella de cobre que tenía un tapón de plomo. La botella contenía un genio todopoderoso que, una vez liberado, le dijo al pescador: pide 3 deseos y yo te los daré. ¡Oh! ¡3 deseos! Piénsatelos bien. ¿Cuál es tu primer deseo? El pescador se tomó su tiempo y después, con una sonrisa pícara en su rostro, dijo: me gustaría que me hicieras lo bastante inteligente para hacer una elección perfecta de los otros 2 deseos. Hecho. Y bien, ahora, ¿cuáles son tus otros 2 deseos? El pescador reflexionó y finalmente dijo: gracias. No tengo más deseos.